Ben, seguimos co Poli Paco e co seu avó Nicolás. Moi boa tarde, Paco. Hola, moi boa tarde. Boa tarde, Nicolás. Hola, moi boa tarde. Nicolás, no, que Nicolás non mova a boca mentre que fale Paco. Teño fame. Aí. Vámonos a organizar, é verdade. Tedes preparado un exame de conducir para nós? Uy. Temos preparado aquí Moi ben. un examen, 5 preguntas. Dicíadelo antes, non? De que, canto dicíades? Que o 96%. O 96% da xente que ten o carnet de conducir, se fixera o examen, non pasaría. 96%. Eu que creo perfectamente que esta estatística poida Polo ser que se ve real. polas estradas, bueno, non. E bueno, hai moita sinalización nova tamén, que falábamos Claro, antes con claro. Abelardo, non? E as rotondas. A ver, a De todos os rotonda- xeitos, o exame vai no facer o Poli Paco e o avó Nicolás, neste caso, creo que pasa esa. Participa. Sí, home. Estudaría, non? Sí, claro, Bueno, estudiaría. vamos Entonces, aquí. gente, Veña. Venga, aquí. vamos a preguntar. Unha aclaración ao que acabas de decir das rotondas. Nós vamos moito a Portugal, e sabedes que en Portugal Collenas ben. cóllenas ao revés que nós aquí, é dicir, se ti queres ir de frente, non te pos á dereita e fas o círculo como facemos aquí, sino que cruzas recto, é dicir, pasas polo carril izquierdo. Tanto Verdade, cambio. sí, sí. Entonces, ojo, No, a ver. ojo cando vayamos a Eu Portugal. creo que o fan mellor que porque- nós. No. Eles, Sí, mira, sí, eu cando vou a a Portugal planteamento eu póñome, se sales na primeira Na salida, primeira, posta poste dereita. polo lado dereito. E se sales para a dereita non estorbas a ninguén. E sales na segunda, metes na do lado esquerdo e vas polo carril do centro, pos intermitente e sales. E é moito mellor. Solo pola dereita cando sales na primeira A min salida. tamén me convence ese método. Sí, Sí, no, sí no, que é. moito mellor. Bueno, chicos, Veña, preparados. Empezamos. Primeira Ai, pregunta. ai, ai. Como colocar un navegador GPS portátil nun vehículo? Resposta A. Un navegador Debaixo do volante o máis próximo ao chan. A segunda, a nova normativa indica que deberá posicionarse detrás do volante, a altura dos ollos. E a C, nun lugar donde non dificulte a visión nin a desplegadura do airbag. C. ten toda a pinta, non? C. Que non impida a visión. Pero eso son con preguntas que total- poden caer no examen de Sí, conducir. sí, sí. Home, daquela non había GPS. Onde colocar o Esta, GPS? efectivamente. Onde non había. Claro, cando eu saquei o carné non había Cuidado. GPS, así que está Refírese normalmente ao móvil, porque a xente usa Sí, o móvil. directamente o móvil. Usa o móvil de GPS. Efectivamente, para O sea, que o móvil non vale colocar onde che día a gana a ti do coche. No, non pode impedir nunca a visibilidad do vehículo. E poden multar por iso. Sí, Home. pode multar, claro. Se non pode impedir a visibilidade, non pode ir nunca tapando parabrisas. Claro, eu entendo que será Donde menos, a ver, ti podelo poñer ao lado dereito, Como pero no non salpicadeiro, xusto diante, máis ou Onde se menos. pon o diante. ambientador. É Mas onde poñer pon o diante ambientador aí. cristal. Sí, pois é a C, bien. dicimos a C. A C. Sí, A non? C. Que hai xente que tamén que pon moi baixo e é malo, porque anda mirando para baixo. Claro, a ver, ten que ser a altura Eu máis ou digo menos de visión. B. Hola. Bueno, que non me Detrás acordo. do volante, non? Porque A non altura poñedes dos aí, ollos, non sí, me telas acordo. aí, Na telas pantalla, aí, mira. aí. Ah, están aí, Dicíamos a vale. C, non? Aí Nun está. lugar onde non Ah, está aquí dificulte na a visión. pantalla, vale. Telas aí. Nin a despregadura do airbag. Veña, A, imos B todos ou ca C? C. A ver, C. C. C, Sí. C. Parece clara. Correcto. parece- A C Vale, correcta. venga. Vamos a seguinte, que a seguinte é un pouco máis complicada. Que indica esta sinal? Non sei se a vemos por aí. Sí, vamos a ver a aí. seguinte, vamos a ver esa sinal. Ai, Que esta indica seina esa? porque me chega a min, me toca A, pretiño. primeiro, A, proximidade a un cruzamento